Comezamos. Moi ben. Boa tarde. Claro. Boa tarde e mellor noite a todas as persoas presentes, tanto físicamente como na rede. A Tribo Literaria en 2021 é unha reflexión que se torna urxente e que agora é posible grazas ao Concello de Arteixo e, en particular, á Concellería de Cultura e Festas de Anabello. Desde que no rexurdimento os intelectuais responsáveis se preocuparon co destino do país, esta preocupación resistiu, por amor á cultura e á terra, momentos de grande dificultade até chegarmos á última etapa democrática, na que se sementou a bella esperanza dunha cultura galega dignificada e en consonancia dunha sociedade orgullosa da súa singularidade. Mas nos últimos tempos, pasados 40 anos de transición democrática, trouxéronos profundas crises económicas, sanitarias e de liberdades básicas que, unidas a cortes orzamentarios e ao decaemento empresarial e laboral, poñen en risco unha industria cultural mesmo antes de terse consolidado como a súa sociedade merece. Unha industria cultural que non entenderíamos nunca sen a aposta decidida por un sistema literario galego ou un mercado literario propio, como queiramos chamalo. Non esquezamos neste sentido que toda reivindicación identitaria galeguista foi desde sempre apoiada na creación literaria. Non por acaso a figura de Rosalía de Castro, escritora concienciada como pouca sobre os problemas socioculturais, é un dos estandartes principais de agora e de sempre. Conscientes de que nunha época en que as crises xerais se superpoñen unhas a outras e que mesmo a crise particular das publicacións en papel se suma a facer deste tempo un momento de transformación que todo pon en causa, ante o que todo pasado se tambalea e polo que todo futuro debe ser contemplado como posível, conscientes, digo, desta época convulsa e exixente, hoxe temos 4 axentes relevantes do sistema literario galego para que nos conten a súa percepción da situación e tal vez as hipóteses mellores para non só resistirmos, senón florecermos como nunca o fixemos. Do punto de vista dos premios literarios, falaranos Carlos Lorenzo, coordinador do Premio de Poesía Concello de Carral. Do punto de vista das editoriais, contaremos coa perspectiva de Enrique Alvarellos, presidente da Asociación Galega de Editoras. Do punto de vista das creadoras e creadores, falará Enrique Rabuñal, escritor e crítico literario. E do punto de vista da divulgación da literatura nos medios, escoitaremos as consideracións de Xosé Manuel Pereiro, xornalista e codirector da revista Luces. Terán aproximadamente 10 minutos para expor a situación actual da literatura galega desde a súa área. A continuación, abriremos un espazo de debate entre eles, no que o público da sala tamén pode participar, así como que decida entrar a través das redes sociais. Moitas grazas desde xa pola vosa atención. Ten a palabra Carlos Lorenzo. Bueno, pois boa tarde a todos os aquí presentes e tamén os que nos están a ver a través da rede. En primeiro lugar, agradecer o convite do Concello de Arteixo, do Departamento de Cultura, de Alfredo, para participar neste día tan especial, non, para a cultura, que é o Día do Libro, para participar tamén nesta homenaxe a un premio literario de Arteixo, non? O Manuel Murguía, de relatos curtos, con tanta tradición e tan importante na nosa literatura.
E, bueno, e a verdade é que contento de eso, de que poidamos aquí a xuntarnos unhos cantos que estamos, dunha maneira ou outra, vencellados ao ámbito do libro en galego, para ver que é o que está a pasar aquí, non? Quizáis sexa o máis distante ou aquel que ten un contacto máis tangencial, quizáis, non sei. Pero, bueno, de todas maneiras, eu creo que sí, desde o meu punto de vista, como responsable do Premio de Poesía Concello de Carral, como técnico de cultura do Concello de Carral, como xestor cultural, que traballamos no ámbito xeral da cultura e no literario en particular, pois creo que algo sí que podo aportar. Resulta un pouco complexo nestes tempos, neste ano 2021, facer balanzo, non? Poñer a lente de enfoque sobre calquer tema, non? Levamos un ano que eu creo que xa todos o consideramos como unha paréntesi na nosa vida e unha paréntesi en todos os ámbitos, non? Entón, dicir, como está hoxe en día calquera eido, o literario, pareceme que non ten o rigor que o mellor debera ter, non? Estando vivindo esta situación, non? Pero, bueno, aínda así, eu casi me atrevo a veces a decir que o sistema literario galego, no que creo que sí que existe, hai dúbidas, hai xente que di que non existe un sistema literario galego, eu sí creo que sí que existe, pero tamén o digo que creo que navega nunha patera, non? Que sí, vaise mantendo a flote, pero que hai moitas circunstancias por aí que a veces non dá controlado e non sabe moi ben se vai chegar ao destino que ten plantexado, non? Un xestor cultural como a min, pois traballa, como digo, coa cultura mediando entre os creadores e a cidadanía, non? Tentando un pouco que a sociedade mellore no ámbito sociocultural, que a creación atope canles sostibles coa que medrar na formación dunha identidade, non? No noso caso, unha identidade como pobo galego. Nese labor tan ambicioso e bonito, pero tamén moitísimas veces frustrante, incluímos o ámbito da literatura, non? A literatura do país como unha das manifestacións culturais que mellor nos etiqueta no mundo, non? É a literatura a que nos serve para buscar nos nosos antergos os principais referentes. Deixando o mestre Mateo de lado, si pensamos en referentes culturais galegos do século XIX para atrás, eu creo que a todos se nos van vir á mente xente da literatura. Rosalía, Curros, Pondal, etc. Martín Codax, Padre Sarmiento. Todos referentes da nosa literatura, non? Digo, todos que estuveron ao ámbito da escrita como o seu xeito de crear. Aínda que agora, pois digamos que iso, as referencias culturais dispersanse pois en múltiples disciplinas e aínda así, pois digamos que se mantén o sistema literario que eu dicía antes, non? Aínda desa dispersión. E eu digo que tamén que se mantén no que me sinto realmente sorprendido de que se poida manter. Neste caso, os departamentos municipais de cultura, e estamos aquí pois, organizados por un departamento así, tenen todos unha liña de acción centrada na literatura galega, ademais da actividade bibliotecaria convencional, préstamo e espazo para a lectura. Nas bibliotecas organizanse obradoiros, clubes de lectura, actividades e campañas de animación, conferencias, visitas de autores, todas con un salientable, creo que, éxito, non? De participación. Sempre están dedicados, en Galicia, sempre dedicamos o libro en galego. É moi raro atopar actividades destas nas que se estea a facer pois, no ámbito, por exemplo, da literatura en castelán, non? Pero cando o cidadán deixa de estar un pouco, digamos que, tutelado nesa labor, convidado ou algo que xa lle dan organizado, e lle deixamos a él o momento de decidir, nos comprobamos que non opta por a literatura en galego, non? Decatámonos nos nenos que, cando van á biblioteca e son pequeniños, casi que só leen ou só acceden, leen ou disfrutan cos libros en galego, mas cando xa empezan eles a tomar un pouco a decisión de que ler ou non, cando teñen 10, 12 anos, ese salto xa non o fan o libro en galego. Decatámonos nas bibliotecas que iso xa non pasa. Temos o dato, por exemplo, de que, traigo aquí o dato de Carral, de que a biblioteca de Carral, de cada 5 libros que presta, un é de literatura galega. Pero ese libro de literatura galega vai ser solicitado porque ellos prescribiron a súa lectura no colexo. Non vai ser solicitado
de motu propio, non como son os outros 4 libros, que o mellor algún pode ser tamén solicitado porque ello mandaron como lectura obrigatoria, pero xa suele ser outro público e que opta por outra literatura, non? Un pouco ese é o paradoxo, o que digo que a veces que vemos desde o ámbito dos concellos e que a min, por exemplo, resulta-me complicado a veces entender. Xa centrándonos no Premio de Poesía Concello de Carral, que o ano que ven imos cumprir 25 anos, pois é un premio de poesía que no ámbito literario está moi ben recoñecido e querido, ten aportado pois a descoberta de autoras e autores novos, ten axudado a consolidar a trayectoria de moitos deles, pois ten deixado pois nos andeis pois de cada gañador un libro. En definitiva, pois ten contribuído un pouco a nutrir ese sistema. Pero, bueno, quixemos facer no ano, cando cumpría os 22 edicións, que foi no ano, os 2019, aínda que a avaliación a rematamos o ano pasado, 2020, quixemos facer unha avaliación porque nos parecía que non estábamos a cumprir os obxectivos que nos estábamos a plantexar, que era todo un pouco palmadiñas nas costas, que todo nos parecía que sí que se estaba a facer ben, pero que non era así. E, bueno, sí, un pouco descubrimos que esa parte que comentaba de que o premio estaba recoñecido no ámbito no sistema literario galego, bastante ben considerado, pero ese outro obxectivo para nos importante como un concello que para traballar para os nosos cidadáns e fomentar neles, cando menos, a lectura de poesía, si tamén podera ser a creación, pois tamén mellor, pero, bueno, canto menos a lectura, nesa avaliación o resultado foi totalmente demoledor. Non é tan só que non lean, é que moitísima xente, despois de 22 anos, é que nin sabía que existía o Premio de Poesía. Botémonos tamén certas culpas, o mellor a que hubo certas cousas que non as fixemos ben, pero, bueno, cando menos que en 22 anos non se saiba iso, e dos que o coñecían foran incapaces de lembrar un só autor ou autora que o gañara, pois a gran maioría, pois a verdade é que para nós era un dato tanto relevante que nos fixo reflexionar moito sobre o xeito de facer e realmente a veces si os premios literarios para que están, simplemente para que o edite un editorial e para darlle un premio económico e animar a trayectoria literaria dunha autora ou dun autor, pero de cara a facer novos lectores en galego, aí estábamos pinchando, non? Xa un pouco para ir rematando, e un pouco con estas cuestións que vos veño de dicir, pois veño de enfatizar esa miña sorpresa de que, a pesar de todas estas cousas, podamos dicir, eu creo que sí que exista o sistema literario galego, pero que non acabo de comprender como se sostén cando unha das súas cimentacións, cimentacións máis, quizás a máis importante, que deberan ser os lectores, é tan feble, é tan pouco sólida, non? Non acabamos aquí un pouco, eu polo menos non acabo de comprender. E xa para rematar, definitivamente, por ser así un pouco, digamos, que tamén achegar algún tipo de proposta, non tan só virnos un pouco a lallar. Pois sí que levo tempo tamén un pouco cavilando en que se pode facer o mellor, ou cal podría ser un paso importante para que se animen a gañar lectores, lectoras en galego. Creo que hai que tecer máis redes densas entre os creadores e os lectores, neste caso. Quizáis na cultura en xeral faga falta moito isto, a relación entre o que crea e aquel que vai a contemplar a obra creada. A veces necesita unha certa interpretación, necesita unha certa axuda a interpretar a linguaxe artística que empreou a persoa que creou calquer produto cultural, de calquera índole. Pero creo que a veces na literatura non é por darlle a entender que é o que quere contar co seu libro, pero que sí que, eu creo que aí sí que se necesita tecer afinidades, complicidades, autoras e autores con lectores e lectoras, para un pouco ver se damos medrado e damos fornecido esa cimentación que, xa digo, considero feble no que é a estructura do sistema literario. De momento o deixo así, supoño que despois no debate ou na conversa poderemos ainda puntualizar algunha counsella máis. Moitas grazas.
moi boa tarde a todas, a todos, compañeiros cos que despois teremos tertulia, a todos os presentes e os que estades véndonos a través das redes tamén, Concello, Concelleira. Ben, hoxe, feliz Día do Libro a todas as persoas presentes. Hoxe celebramos o Día do Libro porque hai uns 300 e moitos anos, arredor dun 23 de abril, falecían Shakespeare e Cervantes e Garcilaso, sei que tamén. Pero a min gústame recordar que un 23 de abril, hai 188 anos, naceu quizáis o poeta compostelán, é un dos poetas galegos máis famosos naquel tempo, quizáis o poeta galego máis famoso que foi Aurelio Aguirre, o heroe do banquete de Conxo, naceu en Compostela e morreu con apenas 25 anos afogado na praia de San Amaro, e deixou só un libro publicado en vida e só un poema en galego. El morreu no ano 58 e a protohistoria dese resurdimento ainda non dera o paso que deron os seus compañeiros de xeración, como Rosalía de Castro. No poema, no Requiem, no poema que lle dedicou Rosalía despois da súa morte, chamoulle Sepulcro Amado, e sempre se especulou con que Rosalía e Aurelio Aguirre tiveran unha relación ou que ela estaba enamorada del. Pois Aurelio Aguirre naceu un 23 de abril, entón, para Aurelio Aguirre, tamén este Día do Libro. Ben, veño representando as editoras galegas, a Asociación Galega de Editoras, nas que estamos 43 empresas, moitas, a maioría delas somos micro ou pequenas empresas, a veces empresas de unha, dúas, tres persoas, e que intentamos, nesa patera que decía Carlos, intentamos sobrevivir, nunca afogarnos a pesar da delicadeza, da extrema delicadeza, efectivamente, do sistema literario galego. Para facer un balance do que aquí se nos convoca, hai que falar dunha época pre-Covid e dunha época Covid, que aínda estamos nela, non se pode falar de post-Covid. Na época pre-Covid sería a década anterior a esta segunda crise. Eu levo 17 anos como editor e xa vivín as dúas crises. Vivín a do ano 2008, que atacou duro no 10-11, e agora estamos na que empezou o ano pasado, que a mellor ataca duro no 21-22. Eso está aínda por ver. Na crise do 2008, na crise de Lehman Brothers e todo o que se espallou a través de alí, pasou o seguinte nunha sola cifra. No ano 2010, cando ainda non atacara a crise, en Galicia se editaron en galego 2.544 títulos diferentes. No ano 2019, 9 anos despois, 1.254 títulos en lingua galega. Menos da metade. Ese é o baixón enorme da produción editorial galega, que casi se viviu silente polo camiño que daron entre o ano 8 e o ano 19 editoras potentes, fortes. Estou pensando en Nosa Terra, estou pensando nos últimos anos Edicións do Castro, estou pensando en Sotero Blanco. Esta morte aplazada, ou a veces hibernación de algunhas das grandes editoras, outras veces morte e liquidación directa, bueno, pois produciuse como consecuencia daquela crise totalmente distinta nas súas orixes a que estamos vindo hoxe, porque hoxe é unha pandemia, un tema sanitario, pero que pode atacar económicamente aos petos de cada un dos consumidores culturais das administracións locais dunha maneira dura tamén dentro dun ano ou dous. Ou non, se os fondos europeos que se anuncian poden paliar ou amortiguar esa caída. Eso está por verse. Entón, esa é a situación pre-Covid. Cal é a situación Covid? Marzo do ano pasado, tivemos o confinamento. Estuvemos pechados nas casas, estuvemos mirando para pantallas, tuvemos unha especie de saturación de pantallas e houve un momento de luz da sociedade na que a xente quixo ler. E aquí entramos, despois desta descripción tan negativa desta década anterior e despois de estar en pleno Covid, hai algo positivo, que a Covid foi unha especie de revelación nese confinamento no que a xente descubriu que ler podía axudarlle nun momento tan crítico e tan grave das súas vidas personais. Ler como unha táboa de salvación, ou como unha vacina, moitos meses antes desta que nos están empezando a poñer agora sanitaria. Entón, esa táboa de salvación da lectura é un pouco a que nos amarramos agora. Gañamos novas persoas lectoras.
E houbo xente, e a mí me teño contado estes meses librerías por toda Galicia, librerías incluso de centros comerciais que nunca venderan a prácticamente 4 ou 5 bestsellers, pero que xa que podían estar abertos, enchíano de libros porque a xente preguntaba dame algo para ler, non? Dame algo para ler, non? Esa frase magnífica, non? Que un pode e que debe facer ao entrar nun local, en calquera lugar. Entón, o que parecía unha situación que as empresas editoras, en abril, maio, veíamos como catastrófica dun ano 20 perdido, se calculaban perdas de un 40 ou 50% de descenso, ao final, o balance foi que na campaña de Nadal, en novembro, decembro, a xente xa, a principios de novembro, estaba acudindo a esas librerías que xa abriran, desde o verán, estaba lembrando esa ansia que lle salvara durante os meses de pechazón, e a campaña de Nadal saldouse pois, con algunhas autores e librerías e editoras en positivo, quere decir, como se non tiveran tido un baixón, un peche durante 2 meses, como foi en algúns casos, non de actividade. Ao final, a media das editoras, das 42 que somos, estamos nun 15% de descenso de ventas do ano 20 con respecto ao ano 19. O que é moi pouco, en outras circunstancias sería algo moi grave, pero respecto ao 40 ou 50% que se contaba no verán, é moi pouco, non? Entón, ese é un pouco o balance COVID no que estamos agora. O ano 20 está indo un pouco a realidade, o 21 no que estamos indo a ralentía. As editoras temos 2 campañas nas que podemos salvar o ano, que son a de primavera, con datas como a de hoxe, que empeza hoxe o Día do Libro, 23, Letras Galegas o 17, as feiras que pode haber ao longo do país a partir de xa ata outubro, e despois temos a campaña de Nadal, esa de novembro, que empeza a principios de novembro, non? O ano pasado a campaña de primavera non existiu, este ano a de primavera contábamos que sí que podía vela, pero está de momento tamén dubidándose, non? Falaba Carlos, e retomando xa o que el decía, non sabía como se sostén o sistema literario galego. Pois con moita dificultade, efectivamente, con moita dificultade, con moita actitude militante, altruísta, precaria, a veces os nosos propios soldos dos editores a veces son moi baixos para poder soster as nosas propias editoras. Sabemos que esa actitude tamén de militancia é de moitos compradores, de que son os que nos siguen. Estamos falando dun mercado de unhos centos de persoas. Outro día un editor falaba de un mercado catalán queixándose de que eran poucos miles os que sostiñan o mercado editorial. Nós somos poucos centos. Non sei de cantos centos podemos estar falando, pero non moitos. Non quero concretalo. Somos poucos centos de lectoras e lectores os que sostemos ese 20% que é as cifras que nos temos efectivamente do mercado de libro galego. Un 20% de cada 100 libros que se venden nas librerías, e iso Carlos acaba de dicilo tamén da biblioteca, de cada 100 libros aproximadamente 20 son en lingua galega, e aí entra o libro de prescripción educativa ou de imperativo académico, como se lle quera chamar. Entón, para superar esta delicadeza, esta situación, nos vemos moi claro que hai que ter 2 ou 3 estrategias que vou a enumerar rapidamente para non estenderme. Unha é a internacionalización. Que quere decir? O que a palabra expresa con claridade. Nós temos que ser quen de ter unhos contidos que poidamos exportar, que poidamos chegar a acordos con outras culturas, con outras editoras, con outras distribuidoras de fora do país, e poder eses mesmos contidos traducilos e vendelos nos mercados de fora. Con eso é un sistema que, por exemplo, a editorial Calandraca, entre outras, sobre todo o caso de éxito do noso panorama editorial, o máis claro é o dela, foi quen de facer. Esa é unha das asignaturas pendentes. Para eso necesitamos, porque somos, como digo, pequenas e medianas empresas, microempresas en moitos casos, necesitamos un apoio institucional firme. Ir a unha feira como México, a Guadalajara, a comercializar os nosos títulos ten un custe moi elevado en personal, de tempo, de estrategia, que necesitamos apoios institucionais, non só de cultura, sino a cultura tamén é economía, como decía Isa Díaz Pardo nun vídeo da exposición que estas meses está na Cidade da Cultura. A cultura tamén é economía, necesitamos que o IGAPE, que as institucións económicas estén tamén con nós. E iso non o notamos estes anos que tuveramos ese apoio. Despois hai que loitar contra a cultura de balde. O libro ten un valor mercantil e iso ten que calar na sociedade. Cando unha institución agasalla un libro,
libro, porque o patrocinou e fai ben o día da presentación, a cada un dos presentes regalar un libro, ten que decir que ese libro está pagado cos impostos de todos e que ten un valor, que ese libro costa 10 ou 11 euros, pero que hoxe, excepcionalmente, xa que pagades todos impostos aquí, pois non vos lo vamos cobrar, pero mañá xa costará nunha librería e cando vallades ali a comprar outro de agasallo, ese libro ten un valor mercantil. O mesmo para o libro que para calquera acción cultural ten que ser. Non? Eu creo que con isto conclúo. Calquera institución, calquera concello, calquera autonomía, calquera goberno dun Estado ten que basear as seus eixes de acción no que sempre se fala da educación, os servicios sociais, a sanidade, por suposto, e a cultura. É esa cuarta pata, ese taburete completo, ese mesote para asentar unha civilización adulta que se precie. Si non, sempre seremos unhas adolescentes en todos os sentidos. Si non metemos a cultura, e con eso o libro e a lectura é o motor principal, se non a metemos nesas 4 eixes sobre os que pivotar unha política e o futuro dun país. Nada máis, gracias. Boa tarde a todas as persoas presentes e tamén as que nos seguen por streaming. Querería, antes de máis, ter unhas palabras de homenaxe ao profesor Barreiro, que neste mesmo lugar onde estamos agora acompañounos a moitas persoas cando reivindicamos a figura de Manuel Murguía. Un grande bibliófilo, ademais, e un grande defensor do libro. E tamén aproveito para agradecerlle ao Concello de Arteixo a homenaxe que se verificou neste sitio ao amigo Gustavo Pernas, que é unha persoa que todos quixemos e queremos moito e que é, ademais, un dos grandes escritores de teatro contemporáneo. E, ao fío do que dixeron os meus compañeiros, espero, creo que diso non teño dúbidas, existe un sistema literario galego, creo, con todas as dificultades. Emilia Pardo Bazán, en 1885, xa choveu, e daquelo sistema estaba totalmente embrionario, xa sabía que existía ese sistema no que ela, ademais, non quería inserirse. A literatura galega é unha enorme responsabilidade intentar representar a toda esa cantidade de autoras e autores de diversas categorías, de diversas maneiras que sosteñen o edificio creativo da literatura galega. Pero digo que a literatura galega, a pesar de todo, a pesar das dificultades das que falaban Carlos e Enrique, evidentes, é unha materia verdadeiramente enciclopédica. Pensando en Aurelio Aguirre, pensando en Rosalía, pero podría pensar en Ramón Otero Pedrallo. Ramón Otero Pedrallo publicou libros dos que probablemente se venderon 200 ou 100 ou 300 exemplares. Toda esa xente creo que non podería nunca ter imaginado o que conseguiu a literatura galega nestes 150 anos e tamén en contextos moi difíciles, non? Por exemplo, o da posguerra española creo que foi un dos máis terribles. Eu cando penso en literatura galega, e aquí creo que sobre todo Enrique falou tamén desta cuestión, penso en dúas cousas. Penso, por un lado, en proxecto de país, en rumbo de país, en concepto de país. Claro, a literatura está integrada dentro da cultura, do proxecto cultural, das prioridades, evidentemente. E, por outro lado, eu non podo, igual pola miña deformación filolóxica, pensar en literatura se non penso en lingua. Entón, digo, para descifrar un pouco
o estado da literatura galega, debíamos comprender se o estado da lingua é o adecuado, se as políticas que se aplican á normalización lingüística son satisfactorias, e, por outro lado, como decía Enrique Alvarellos, creo que compre moi claramente por en valor e apostar moi decididamente e moi conscientemente pola cultura. Para que unha literatura como a galega exista aínda en condicións precarias, eu creo que non pode prescindir de ningún dos elementos que a manteñen en pé. Aquí foron sinalados algúns. Esas pequenas empresas editoriais que están efectivamente sometidas ás leis do mercado, aos hábitos de consumo, ás transformacións tecnolóxicas crecentes e ás crises económicas. Tamén a rede de librarías que nas vilas e nas cidades a impresión que dan é que resisten heroicamente. A rede de bibliotecas tan importante para favorecer a presenza do libro na vida das persoas. Os premios literarios, moi importantes tamén. Arteixo pode presumir de ter un dos máis antigos, consolidados, o Manuel Murguía, e hai que agradecerlle a moitas persoas que están aquí presentes, como Sonia Iglesias, e ao conxunto dos gobernos municipais, representados aquí pola Concelleira de Cultura, que de maneira permanente se mantivera este premio que representa, como o de Poesía do Concello de Carral, a iniciativa de moitos concellos deste tamaño que fan un labor importante. Tamén creo que habería que destacar o labor de, por un lado, cronistas e críticos que filtran, que divulgan, que xerarquizan os textos. Pois non sei, Ramón Nicolás, Armando Requeixo, tantísimas persoas. Tamén desde o mundo académico universitario faise, creo, un labor ás veces pouco visível. Ás veces as universidades viven moi inseridas na súa dinámica e saen pouco afora, pero tamén fan un labor importante. E, desde logo, todas as institucións, como creo que decía Enrique, municipais, provinciais, galegas, de ámbito estatal, teñen que dedicar, entendo eu, máis recursos que nunca para que nesta situación na que estamos tan difícil ese sistema literario galego poida manterse nunhas condicións dignas. Falastes os dous, é curioso, eu son docente, ao sistema educativo sempre se lle pide, eu creo que se lle pide todo, e de todo. Todo temos que resolvelo no ámbito educativo. Eu, ás veces, agora estou explicando aos alumnos de bacharelato a literatura galega actual, precisamente, sempre lles digo que o sistema educativo foi un elemento moi importante. Ti acabas de dar datos, Carlos, de que ese, creo que era 20% de libros, non tiñan que ver con esa prescripción académica, non? Pero, en todo caso, cantos, eu sei, non? Cantos profesores e profesoras loitaron e loitan para fomentar a lectura. E o impacto económico, o impacto no tecido editorial, no tecido literario, é moi importante. E, desde logo, todos os clubes de lectura, feiras de libro, eu sei que moitísimas entidades, moitas, algunhas moi humildes, ao longo do país, teñen un compromiso con esta visibilidade do libro. E deixei para o final o caso das escritoras e dos escritores que eu, pensando en todo o que acontece coa Superliga e a Liga e a Champions,
decía, na literatura galega tamén hai, digamos, moitas ligas modestas, auténticas champions. Pero é verdadeiramente notável para min e digno de ser aquí reflectido como todos os xéneros, tamén a poesía, tamén o teatro, tamén o ensaio, son cultivados por estes escritores e escritoras que sobreviven a adversidades diversas, que fan un traballo magnífico, moitas veces cunha remuneración escasa, nula, porque como tamén eu quería falar despois diso, como aínda vivimos nunha sociedade que non considera o traballo cultural, o traballo intelectual, como se merece. E claro, a literatura tamén é un traballo intelectual e un traballo exixente. Dixo antes Enrique, eu tiño tamén pensado comentar, que nestes meses adversos da crise que estamos vivindo, da crise sanitaria, a cultura en xeral, o cinema, a música, pero en concreto o libro e a lectura, para moitas persoas que lían e para moitas persoas que non lían, converteuse nunha ferramenta moi estimada para eses días abafantes de confinamento e para esas horas de toque de queda. Pero como nos anunciaba o noso moderador Alfredo, esta situación non serviu, creo, para darlle unha volta á presenza da cultura en xeral e da literatura, por exemplo, nos medios de comunicación, para dedicar quizáis máis atención, a pesar de que creo que a literatura galega, en toda a súa extensión, é capaz de satisfacer todo tipo de demanda e todo tipo de apetencia. Vivimos nun momento realmente difícil e, ademais, con perspectivas que non podemos nin sabemos como vai ser o ano 2022 e, como decía Enrique, ás veces as crises tardan tempo en manifestar algúns dos seus efectos. Pero eu quería facer unha breve referencia a un documento que lín titulado Datos da edición en Galicia 2006-2016, achegados polo Consello da Cultura Galega, porque estes datos son preocupantes. Todos os indicadores, libros editados, xa comentou Enrique, empresas editoras, emprego, facturación, dereitos de autor, gasto de persoas, gasto de fogares en libro, adquisición de bibliotecas públicas e gasto en fomento do libro de lectura son cifras que baixaron ás veces moitísimo. Trouxen un dato nada máis. No ano 2006, para a promoción da lectura e do libro, investíronse 1.120.000 euros. E no ano 2016, 200.000. Por outro lado, tamén estiven vendo que hai unha lei do libro da lectura que algunhas persoas que a estudaron, non é o meu caso, consideran que necesita maior desenvolvemento, maior dotación económica e unha aplicación máis consensuada. Entón, a situación do libro, como mínimo, é preocupante. Por iso, eu creo que todos os axentes que, en certa medida, estamos aquí e que acabo de evocar, temos que redobrar, aumentar o compromiso. E, como decía efectivamente Enrique Alvarellos, creo que hai que pedir dos gobernos, das institucións públicas, a consideración da cultura como un piar estratéxico dunha sociedade desenvolvida do século XXI. En esa medida, o libro, a literatura e todo o que hai ao seu redor precisa ese apoio. Remato. Arredor do libro galego sabemos, e comprobámolo, hai excelentes profesionais e mediadores, é unha palabra que me encanta. Efectivamente, hai que mediar
entre a sociedade e o mundo da cultura, da creación do libro. E é fermosa esa mediación que tamén exercen os bibliotecarios e bibliotecarias. Eu quería, na medida en que me tocou representalos, recoñecer a todos eses autores e autoras que nutren a produción editorial galega nestas condicións actualmente extrañas. Eu creo que elas e eles vino nestes meses, de diversa maneira, non claudican. A pandemia non foi quen de parar esa maquinaria fermosa que nos provee de relatos, de romances, de poemas, de pezas teatrais, de textos para o mundo audiovisual, de columnas e pezas xornalísticas, de libros para cativos e mozos, de ensaios divulgativos e académicos, de textos para as revistas que tamén resisten, de libros de todo tipo, que son, e defendémolos desde aquí, desde hai moito tempo, unha compañía imprescindível para o ser humano contemporáneo. Moitas grazas. Vou coller un... Vamos a poner a alarma que viene Alfredo un pouco nervioso. Bueno. Sí. Boas tardes, moitas grazas a Alfredo por terme invitado. Moitas grazas a Concellería de Cultura por organizar actos como este. Teño que aclarar para a xente que nos está vendo en streaming que esas badaladas a morto que escoitaban non era nada tipo balas sobre Broadway, que fora algo, digamos, simbólico, non. Era un funeral, non tiña nada que ver ca situación do libro galego ni da literatura galega. Entre outras cousas porque eu penso que non estamos tan mal. Vamos a ver, é certo que todos os índices baixan, non? Pero eu penso que hai que ver as cousas no seu contexto. Por exemplo, o gasto das comunidades autónomas en cultura, o ano 18, que é o último dato que ten o Ministerio, foi en Galicia de 78 millóns de euros. Madrid foi de 92. Fora de casos como de Cataluña, que foron 250 millóns, ou do País Vasco, que foron 144, e que, digamos, dá unha media moito máis elevada, está claro que, non sei se que Madrid se ocupa a iniciativa privada, pero non me saen as contas, non? En canto o gasto institucional en cultura, non? Sí que baixou, quer dizer, en 2007 gastaba... A Xunta gastou 51 euros, gastou 61 por habitante no ano 2008 e agora gasta 29,2 euros. Pero a Administración Xeral do Estado gastaba no 2007 22 euros e agora gasta 14. Son as administracións locais as que corren co gasto fundamentalmente. Pasaron de 81 euros no 2007 a 74 no 2018. E en canto aos libros, evidentemente, pois Galicia sempre se di, non se leen libros, non se leen periódicos. Bueno, non se lerán, pero gastanse, pero cómpranse, porque o gasto por fogar, según o Instituto Galego de Estadística, o gasto por fogar en Galicia foron 125 euros no 2018, e foron 125 euros en España no mesmo ano. É certo que en 2016 en Galicia foran 137, pero en España foran 169, quer dizer, baixou menos porcentualmente en
en Galicia, non? En cuanto a libros e publicacións periódicas, en Galicia a media por persoa foi 51,2 euros e en España foi 50,4. Evidentemente, digamos, mal de moitos, consolo de tontos. Non quero dicir con isto nin que os gastos os investimentos en cultura se fagan ben, que se podían facer de mellor maneira, pero o problema non é, que dicir, bueno, o problema é tamén que se poden gastar mellor. Por exemplo, considerase un investimento dotar as bibliotecas de libros, o sea, de comprarlle libros ás editoriais. Se fan bibliotecas é para que teñan libros, aparte de para inauguralas, non? Cal é o problema? O sea, non é que en Galicia non se compran libros, é que non se compran libros galegos, ou non se compran libros galegos en porcentaxe, digamos, suficiente como para que ese sistema literario sexa robusto como industria. Como creación é moi robusto porque imagino que os poetas de fora de Galicia estarán desesperados porque as poetas galegas están papando todos os premios. Cal é o problema? Vamos a ver, segundo o Estudo Xeral de Medios, que tamén é unha teoloxía na que non creo, pero é o dato que hai, do 2020 en Galicia a televisión continúa como medio líder a pesar de seguir perdendo espectadores. Despois, a única que medra é internet, que un 4%, as versións en liña dos medios tradicionais tamén suben, sobre todo a radio, e baixan as cabeceiras impresas, sobre todo a Voz, Faro de Vigo e Marca. Normal que son as que máis baixen porque son as que máis altas estaban. Curiosamente, a población española ten, según o Pew Research, ten uns estándares nórdicos, quer dizer, moi altos, de valoración da importancia dos medios. O que ten uns estándares absolutamente meridionais é de confianza neses medios. Eu, digamos, na miña dilatada vida profesional, que digamos, foi toda unha preparación hasta a creación de Luces, traballei fundamentalmente en El País e en Televisión Española. Facía pezas de cultura, encargábame pezas de cultura, eu propoñía pezas de cultura. Pero non creo que agora, nin na televisión, nin nos medios de comunicación tradicionais, o sea, no que se chama medios mainstream, haxa pezas de cultura. Os suplementos de cultura, por exemplo, El País ten un suplemento de cultura, pero claro, que tamén ten un editorial. Quer dizer, os suplementos de cultura en Galicia normalmente fan reseñas, non fan crítica. O mellor iso agradecese, porque para que nos vamos a meter en sarillos? Por este titular, Poliédrica Emilia, pois son unhas conocidas escritoras que así chegan as maus, se chega a ser físicamente, non en Twitter, por poñerlle Emilia non Pardo Bazán. Pareceme ben, porque iso quere dicir que a cultura está viva, non? Hai reseñas. Despois, eu hai moito tempo que non vexo a Manuel Rivas, non é porque sexa o codirector da revista, que non vexo a Manuel Rivas na autonómica. Nin na SER, nin en emisoras comerciais. E que el día a Manuel Rivas, día Jesús de Toro, o día a todas estas poetas que acaban de levar premios a nivel estatal. O responsable dun suplemento cultural, cando lle deron o Premio Nacional de Poesía a Olga Novo, chamoume para pedir o teléfono de Olga Novo. O responsable dun suplemento cultural. Na última páxina, por exemplo, dun periódico que chega aquí a Arteixo, pois cando hai un escritor que fai un libro para demostrar que Hitler era roncollo, é dicir, que só tiña un testículo, fai unha entrevista dunha páxina. Cando lle fixeron unha entrevista dunha páxina ao ganador do Murguía? Cando lle fixeron unha entrevista dunha páxina a Rivas cando escribiu un libro, cando publica un libro? O problema é, e se
E si Rivas ou Olga Novo, co último libro de poesía, ou meu irmão, que sin facendo unha sola presentación, vendeu 3 edicións dun libro de poesía, que son porcentaxes, evidentemente non dan para vivir unha editorial, pero son máis elevados que as da poesía española. Cal é o problema? Que Manuel Rivas empezou a vender cando empezou a ser valorado polos medios en Madrid, non polos medios galegos. Así de claro. Podemos decir, bueno, temos a internet para resistir. Temos a internet para resistir, o problema é que internet todos pensábamos que iba a ser, en fin, el poder de consumidor, el poder de usuario, no, el poder do algoritmo. Internet sabe si Ana comprou un libro de Dolores Redondo e un de Enrique Rabuñal, entonces o primeiro que lle propón é un de, pues non sei que parecido a Dolores Redondo, e un de Rivas, e vai levándoa ás cousas que, como decía unha periodista amiga miña, falei con albañil para unha cousa de humedades por WhatsApp e empezaron a chegarme anuncios no Google AdSense de teais e cousas destas, non? Entonces, isto é o que chaman economía da atención. Chamanlle economía da atención, algúns outros chamanlle capitalismo de vigilancia, non? Estamos, digamos, presos por os dous lados, non? Digamos, internet está dominado polos algoritmos, está dominado por, digamos, por as grandes corporacións bueno, o GAFAM, non? Google, etcétera, etcétera. E os medios tradicionais son pacatos, en cultura non interveñen, entre outras cousas, porque non queremos que semos que este escritor, este outro, e non queremos, porque tocan temas que... E despois, bueno, como decía outro, viñen a falar do meu libro, este tocho dedicado a Emilia Pardo Bazán, por inteiro, 100 páxinas, tuvo 3 anuncios institucionais, 3. Claro, tú vas aos campos de fútbol de non sei onde está cheos de... que, bueno, eu entendo, meu fillo xoga fútbol, un central bastante guarro, pero o problema non é que a xente non demande, o problema é que a xente non se lle ofrece. A xente, os medios de comunicación en Galicia non lles ofrecen ese tipo de asuntos, porque quédame 2 minutos 20 e quería, creo que non sé, como decía, creo que era Flaubert, cuidado con la tristeza que produce vicio. Eu quería ofrecer, vamos, comentar unha cousa que señalou Pierre Bourdieu, que hoxe a cultura non consiste en prohibicións, senón en ofertas. Non consiste en normas, senón en propostas. A cultura hoxe ocúpase de ofrecer tentacións e establecer atraccións, con seducción e anzoles en lugar de reglamentos, con relacións públicas en lugar de supervisión policial, producindo, sementando e plantando novos desexos e necesidades no canto de impoñer o deber. O que decía Enrique Rabuñal, de tecer esas complicidades con lectores, os clubes de lectura, todas esas cousas que os creadores galegos non se negan, que teñen, digamos, a xenda máis apretada que Michel Pfeiffer, non? De actos e institutos, etcétera, etcétera, é a maneira de seducir para a lectura. Despois, evidentemente, é unha industria difícil, pero do que nos temos que felicitar é que a materia prima siga existindo, que os poetas, as poetas, os escritores,
sigan sendo fértiles, dos sitios máis fértiles para a creación. Como dixo un oficial inglés despois de esmagar o levantamento de Pascua en Dublín, les hicimos el favor a los irlandeses de eliminar a unos cuantos poetas. Pues en Galicia, non sei cal é o porcentaxe, pero o número de poetas por metro cuadrado é dos máis altos e dos mellores tamén que hai en todo o Estado. E iso, para min, é o importante. Moitas gracias. Coño. No, non hai problema. Ben, agora gustaríanos primeiro ofrecer ao público asistente a posibilidade de comentar algo, si procede, porque temos un micrófono disponible. Non hai? Tampouco temos comentarios que teñan saído nas redes sociais. Bueno, eu si vou aproveitar a ocasión, xa que vos teño aquí, a luz do que dixestes. Para alén de que entre vos queirades tal vez tirarvos da lingua uns a outros, non? Canto á primeira intervención, a de Carlos, eu levo tempo preguntándome si ti tes tamén como experiencia a experiencia que supón ter coordinado un premio que supuxo uns emolumentos para autoras e autores e a posibilidade de publicar un libro, si crees que foi un apoio importante á creación precisamente os premios literarios como institución do sistema literario. Si cho reflexaron incluso os premiados e as premiadas, non? Sí, bueno, premiados, como decía, como xa comentei, para algúns o premio de Carral foi a descoberta, foi o mellor a posibilidade do seu primeiro libro, o primeiro segundo libro, que dicir, non, nunha etapa, bueno, de darse un pouco a ver, e xe teñen trayectorias máis que recoñecidas, vivas e potentes. Para outros o premio serviulles, bueno, que se aproveitaron ou consideraron que lle daba valor a unha trayectoria que xa tiña máis ou menos madurada e ter un premio como de Carral consideraba que bueno, era un fito máis que lle daba certo prestixio. Hai tamén quen manifestou que o premio lle axudaba a pagar a luz durante uns meses, non? Era unha cuestión tamén de economía, e para outros non deixa a veces ser simplemente de orgullo de que unha creación túa sexa recoñecida por un xurado, non? Sí que, digo, fai todos eses diferentes xogos, aínda que nós, cando naceu, máis ou menos hasta uns poucos anos, digamos, pretendíamos que fora máis ben para axudar a descoberta de novas autoras, novos autores. Non é que cambiáramos moito a cuestión, pero sí quizá nas bases, por exemplo, xa permitíamos que se poderan volver a presentar autores que xa gañaran, que xa pasaron período. De feito, xa hubo durante 2 edicións autores que repetiron, que conseguiron gañar en 2 ocasións e tal. Eu creo que sí que axuda. Tamén é certo que os premios literarios, coa crise xa do 2008, moitos quedaron polo camiño. Moitos premios recoñecidos. Non somos agora tantos, polo menos no ámbito da poesía, non somos tanto. E convértese boa parte deles, que non todos teñen incluída a edición do libro, sobre todo a edición por unha editorial, non? Que teña despois distribución, que é o que tamén o que interesa, non? Que non sexa simplemente unha edición institucional ou non venial, non? Que teña distribución, que este no mercado.
pois deses do conxunto que hai, canto menos nos de poesía, que son os que máis controlo, tampouco son todos, non? Bueno, hai unhas certas redes aí que a veces se poden establecer, ou a veces outras veces non, cuestións ao mellor de calidades, de forma de facer, non? De traballar ese, e o premio pois, establece iso. Entón, moitas veces os moitos autores, ese é o valor que para eles ten o premio, non? Poder editar un libro que teña distribución, que o de coñecer. Pero tamén, como un pouco remataba a miña intervención, eu creo que tampouco pode ser o fin da meta chegar a ver o libro publicado. Despois hai que defendelo, non? É como ter un fillo, non? Pois unha vez que nace o fillo, non está o traballo feito. Agora é cando empeza. Digo que hai que defendelo. Evidentemente que hai un traballo en colaboración con editoriais, a veces con asociacións, con mediadores, bibliotecarios e todo iso, pero eu recoñezo que a veces no noso propio premio a veces cóstame animar a autores, autoras a que vamos a presentar o libro, vamos a movelo, non? Porque a min me interesa como organizador dun premio que iso se coñeza. Eu non falo por min, non? Como coordinador durante toda a vida do premio, digamos que parece que un o fai como fillo propio, pero non é o do Concello, do Departamento de Cultura. Creo que non é tan só válido que unha administración pública gaste cartos públicos simplemente para darlle un premio económico e cumplir, non, a necesidade dunha persoa. Eu creo que eso ten que ter un impacto social. Por eso digo que para mí resulta demoledor que canto menos no local eso non produzca, non, unha certa... Ese diñeiro non volva ao cidadán que paga ese premio e que contribuye, non, pois a pagar a edición do libro, que está para pagarlle a axudar a un autor, autora a publicar o seu libro. Bueno, está ben tamén, pero creo que se necesita un pouco máis, non? Que eso teña maior extensión, que volva á sociedade, non? Se non volva á sociedade, creo que algo falla. Aí entra, se me permites, a labor da editorial. Sí. O libro créase, o libro edítase, despois distribúese, pero despois empeza a vida do libro. Distribuir é pousalo nas librerías ou nos lugares de comercialización, pero despois empeza o que é a promoción do libro, que ese valor engadido que proporciona unha editora a un libro, senón cada un autor pode hoxe en Amazon editarse o libro e ir co libro para casa ou que yo venda Amazon polas redes e acabouse, pero hai que camiñar co libro da man e en eso hoxe en día os autores e autoras teñen que ser tamén promotores dos seus libros. Un premio como o voso, organizando despois recitais dos poetas premiados, ir aos institutos, aos colexios, nas festas, non solamente as literarias, senón tamén as gastronómicas, acudir coa xente, coa xente da literatura tamén a eses outros lugares e facer ese tipo de accións. Eu creo que aí onde está tamén a responsabilidade dunha boa editora que este detrás do libro acompañando e o autor de man a man e os promotores primeiros que sodes vos como institucións, non? Porque o libro empeza aí o seu camiño, claro. A raíz desa avaliación que comentaba que fixéramos hai anos, de outras cousas serviu porque tamén pasa moito na cultura dese país. Cada quen vai a súa batalla pola súa conta. Hai unha falta de comunicación e de compartir recursos, e non só recursos, hasta experiencias, non? E unha das cousas que quixen facer, e así a fixen, foi, bueno, pois a raíz desta avaliación que non servía tan só para avaliar o premio de Carral, porque tamén pretendía que fora unha avaliación dos certames poéticos de Galicia, que nunca se fixera, nunca se fixo nada, entón, polo menos, o primeiro que se fai, pois, de algo vale para mirarse o espello os demais, non? Pois unha das cousas que, bueno, foi, polo menos, encontrarnos unhas cantas persoas que estamos ao fronte dos certames. E, entre outras cousas, intentar establecer estrategias conxuntas, cando menos, por exemplo, para esa labor de promoción conxunto coas editoriais, para visibilizar a esos autores e que teña ese impacto. Por exemplo, unha estrategia prevista, pois, por exemplo, no Culturgal, pois os gañadores dos premios de poesía de tal deste ano, conxuntamente, pois como podemos estarnos aquí. Eso ten outro impacto mediático, o mellor se a 5 lle poden dar media páxina, non ali conxuntamente, a foto é diferente, ten outro impacto. Nunca se fixo. Ímolo intentar. A ver, non sei se eso mellorará. Pero, bueno, esos todos son esforzos que, bueno, que a veces, quero dicir, tamén costan sacarlos adiante, non? Está ben.
Enrique, é a túa vez. Comentaches que unha dos camiños máis provitosos na túa perspectiva era o feito de internacionalizar a literatura galega. E aparte de falar que se precisaban apoios institucionais para que se pudese acudir ás feiras, cousa que calquera pode entender, falaches tamén de publicar contidos exportables. E isto sí que se me alumeou algo na cabeza e me dixo que significa exportables, comerciais, en que sentido son exportables? Trazar estrategias exportables para contidos do país, é dicir, non quixen decir que haxa que escribir de alguna maneira para vender fora, non, é dicir, o que temos nós bastante exportable, ben se ve ademais cando o premian, o que decía Ramoñal, non? Non, en eso non hai unha estrategia. Efectivamente, se faz unha guía de cruceiros dun Concello de Galicia, eso é difícil de vender nun mercado en Frankfurt, non? Pero, bueno, é dicir, falamos de creación, de libros creativos, de incluso de ensayos, de álbum ilustrado, de ilustración, de poesía, ensayo, creación, novela, eso calquera, os grandes autoras e autores nosos, eso moitos están conseguindo, son traducidos en moitas linguas, pero, bueno, eso que son 5, 6, 7 nomes hoxe na literatura galega actual, pois ten que ser estenderse moito máis. Pero esa estrategia é complexa, como digo, é complexa xa para as grandes editoras tamén o é, para as pequenas e máis, porque é unha estrategia de gañar novos mercados que hai que facer un esforzo moi especial. Pero non me refería a que haxa que facer contidos especiais para vender fora. Eu cando dicía comercial non dicía ningún sentido negativo. Quer dicir, se queres vender algo, terá que ser un produto con expectativas comerciais, senón non o vas vender. Non quería dicir un corsé que limitase a creación en algún sentido. Pois hai épocas, ahora hai moito diario do confinamento, non? É dicir, se están editando, desde lóxico que a creación xurdise e nos chegan ás editoras moitas propostas de libros de poema, ensayo ou ficción ou autoficción derivada do confinamento, non? Do que a experiencia deses meses. Bueno, pois é un xénero, ou un subxénero, por chamar agora, unha temática dentro da ficción, e a non ficción tamén que pode ter unha demanda puntual, como no seu día poderon ter as novelas de templarios nos anos 90, non? Entón, bueno, ese tipo de temas, cando acudes a unha feira con algo así, a mellor tes un canal máis doado, non? Pero son cousas conxunturais ou puntuais. Despois, ser contidos vos, ben editados, para que seduzan a outras editoras e a outros lugares e outras culturas. En calquera caso, unha planificación seria, rigorosa. Eso é, unha estrategia do produto. Eso é, como calquera outra empresa con o seu produto. Eu quero levar os meus contidos, en este caso, a outros mercados, entonces teño que trazar unha estrategia que é moi complicada, é o máis difícil de facer, pero é imprescindible, porque o noso mercado é moi pequeno, somos 2.700.000 habitantes. Entonces temos que gañar públicos lectores en outros mercados a base das traducións e dese tipo de colaboracións. Aparte, Alfredo, ahora un pouco as culturas son de nicho. Meter simbolismos fúnebres, pero as culturas son de nicho, quer decir, a literatura é máis difícil porque está, digamos, a barreira de idioma, a barreira, sí, efectivamente esa barreira que hai que saltar, pero, por exemplo, en música pode haber un grupo hardcore de Arteixo que ten un éxito en Xapón tremendo, porque ali hai a demanda de... Creo que non te escoitan, Xosé Manuel. Sí. Sí. Aí mellor. Quero dicir que, vamos a ver, antes bramei contra o algoritmo. Evidentemente, o algoritmo é o que é, que nos induce a onde temos que clicar, que temos que consumir, etc. Pero ten tamén unhas ventaxas indudables, non? Unha é que podes colocar os teus produtos e non só os internacionais, como pode ser, por exemplo, exportable, como a música, sin máis tratamento, sino tamén as accións estas que decía Carlos. Sí, vale. Sí, non hai nada como un micrófono como os grandes. Non, quero dicir que o das redes, o problema, digamos, temos o algoritmo que che di onde tes que clicar,
pero por outra parte tamén tes digamos, a oportunidade de lanzar as túas cousas onde queres e de promocionadas aquí, que decir, eu teño sempre a caixa de correos chea de as propostas editoriais de non sei onde, o tal autor que toca con Mengano o violonchelo nunha performance non sei onde, ese tipo de cousas son moi importantes porque evidentemente chaman, non? E iso antes dependía xa de, digamos, de algo como máis a presentación oficial, etcétera, como máis líquido, non? Máis versátil. Para esa estrategia de chegar afora, os cataláns, os vascos teñen, por exemplo, o Instituto Ramón Llull en Cataluña, o Echepare no País Vasco. Nós non temos un, chamémoslle, Instituto Rosalía de Castro, que poidera canalizar todas estas ansias de chegar afora e facilitar as pequenas empresas ou individualmente, as creadoras e creadores, o xeito de ir a outros, de interconectarse e de crear en común outros mercados e de chegar a outros mercados. Porque, insisto, que a única para a noso tamaño e cos índices de lectura, non falamos ata agora dentro de todas as estadísticas que fomos votando cada un e outros, Galicia está dentro das 5 comunidades menos lectoras do Estado español. Por detrás de nós está Canarias, Extremadura, Andalucía e Murcia. Despois estamos nós. Despois por riba de nós está o norte, o nordeste, Asturias, Cantabria, Castela e León, e despois está o norte lector, o noroeste lector en España, que é ese 70% da xente que se confesa lectora, que é País Vasco, Aragón, A Rioja, Cataluña e a comunidade madrileña. Esos están no 70%. Nos estamos entre o 50%, ahora subiu algo máis no tema da COVID, do que falábamos antes, pero, bueno, a mitade da xente non lee nunca nada, non? E iso, entonces, sumado ao pequeno mercado que temos, estamos neses centos de lectores. Entón, contra iso hai que loitar. Iso hai fórmulas para facelo. A nivel empresarial, como digo, esa internacionalización. A nivel interna, os prescriptores, os mediadores dos que falábamos, os medios de comunicación que abandonaron esa causa nestes anos, que non tratan dunha maneira cultural as noticias, que máis que falar de noticias culturais, eu creo que habría que tratar dun xeito cultural as noticias. Oxe é ocio, non é cultura, sí, é ocio, é ocio, espectáculo. Claro. E eso foi un pau enorme que se xuntou á crise propia que vive o xornalismo en sí, como a crise do papel, etc. É dicir, xuntáronse moitos aspectos que debilitaron moito ese tecido de mediadores que axudaba. Contra ese tecido está a labor das bibliotecas, que é enorme, e o dos centros. Eu teño 2 rapaces en idade escolar, un entrou na universidade este ano, pero sei por todo o que pasou, e aí houve ansia lectora por parte dos docentes, non? Aí sí que houve nos institutos, nos colexios, na miña experiencia personal, e cando vou a falarlles de outros asuntos, hai sempre un tanto por cento de profesores implicados que turran do furgón lector, non? Pero despois estamos abandonados por, primeiro, a gran administración, en este caso a Xunta non chega a facer un plan lector en serio, un plan lector para toda a comunidade transversal, que a xente de matemáticas saiba que a lectura é tan importante para as matemáticas como pode ser para a literatura, ese tipo de cousas. E despois xestos, que vexamos a clase política cun libro na man de vez en cando. Eso tamén, esas pequenas cousas se farían ir cambiando algo o panorama, non? Pero, bueno, esos son as grandes batallas que hai que loitar. Ben, Quique, eu tiña unha para lanzarche, que ten que ver ca miña experiencia persoal da miña vida de adolescente, que xa no instituto, eu estudei na laboral, pois tuvo ansias, non? Incluso de meterse na escrita creativa. Entón, eu teño a sensación de que naquela época, cando nun instituto alguén tiña vontade de escrever, de facerse poeta ou narrador, casi por defecto, tiña os referentes de escritores en galego ou no instituto ou próximos, que eso producía que non poidese imaginar outra cosa que escribir en galego. O sea, que creo que a maioría estábamos imbuídos positivamente para escribir en galego. E non sei, teño a sospeita que nos últimos anos, por as políticas que houve, por as circunstancias, por as crisis, por todo, polo que houve e polo que deixou de haber, que eso pode estar a mudar. Non sei como ves ti eso. A ver,
É unha visión moi persoal, tal vez, A ver, eu como docente nun mundo primeiro periurbano, estive 22 anos... Toma o micrófono. Como docente, digo, nun mundo periurbano, estive 22 anos aquí no Manuel Murguía. Non vai este, non. A ver, apañaise, a ver que pasa ahora. A ver, unha cousa que eu agora traballo na Coruña, non? No Instituto Zalaeta. Entón, eu falo moito co meu alumnado deste tema. Case diría que maioritariamente séntense alleos e distantes á lingua galega. Xa non estou falando, digamos, desa pequena porcentaxe que ten inquedanzas literarias. Non? Entón, iso falámolo moito. Eles viven moi alleos e moi afastados. Hai rapaces entre 12 e 16, 17 anos que lles custa traballo oralmente expresarse cun mínimo de... Seguro que en Santiago non pasa iso, seguro. Bueno, pasa menos. Pasa menos, pero pasa menos. E diríamos que tamén teño a impresión que vivimos nun mundo no que se fomenta menos e se acompaña menos, creo, a estas persoas que teñen estas inquedanzas, pero efectivamente, a pesar de todo, a pesar desta situación tan extraña, é curioso que o galego sí que está moi consolidado, digamos, como lingua de creación. Eu ás veces teño falado, por exemplo, cos meus alumnos, de como o galego se converteu na lingua do teatro profesional. A pesar de toda, digamos, as circunstancias en que estaba a lingua, o país, o teatro, estou falando xa dos anos 60, dos anos 70, e finalmente o teatro profesional e o teatro en galego. Entón, a situación, todo o que estamos dicindo do mundo editorial, do mundo literario, pois, claro, trasladado ao ámbito lingüístico tamén a situación é moi complexa, moi seria. Eu sempre digo que creo que falta unha dirección de país e un consenso. Esta tiña que ser, como na política referida á lectura, unha política de todos os grupos políticos, de todos os partidos, de toda a sociedade, non? Con implicación de todas e de todos. Está ben. Son breve para que lle preguntes aquí a Pereiro. Sí, porque xa temos que ir acabando, que estamos no tempo. Entonces preguntamos a Pereiro. Ou que diga o que lle apetece dicer. Quería matizar un pouco de o que decíades vos. A miña experiencia, digamos, de secundaria era que estaba mal visto sacar boas notas e leer xa non digamos. Pero bueno, imagino que os rapaces o que queren é ser youtubers directamente e deixarse de lerias. De todas maneiras, eu creo que o que decía Quique, non? Hai artefactos, por así decirlo, culturais que funcionan moi ben e que funcionan, por exemplo, o Día das Letras Galegas, podes decir, home, mellor que lle dedicaran ao autor vivo. Bueno, imagino o sangre que correría si xa un autor morto xa hai dimes e diretes, o autor vivo, vamos, podía haber barricadas nas facultades, por lo menos. Pero funciona moi ben, quer decir, que haxa, digamos, unha cadea de supermercados que poña poesías nas bolsas, me pareceme un dato así que non pasa nada ningún. O sea, e un artefacto que, bueno, que ocurriuse os velliños estes que están ali na Rúa Tabernas, e, bueno, e un pouco toda a sociedade, me imagino que algúns arrastras e outros con máis entusiasmo asumiron, non? Por iso eu decía o tema un pouco da seducción e da imaginación a hora de plantexar cousas, non?
Evidentemente, seducir é moito máis laborioso e moito máis dificultoso, porque non hai normas, non? Pero, quer dicir, si hai veces, hai casos de éxito, que é o que iba a decir eu, non? O sea, non sempre perdemos, hai casos de éxito, non? Pregunta que tiña para ti. Xa, cuestión que non iba a llorar. Dixeches antes que non había propiamente xa, ou parece que se comentou, non? Que non había prácticamente suplementos de cultura propiamente ditos, Non. que apenas había algunhas reseñas, non había en termos de cultura, sino que era máis ben... Táboa Redonda é un suplemento cultural, creo eu, non? É o do Progreso. Pero recordo unha cousa que decía Ferrín, que decía culturas, que é eso de culturas? Será cultura. O que quero dicir agora está mesturado todo. Non é que a cultura teña que ser as 7 artes, pero agora tanto cultura chenoa, non? Como o último libro de... Dunha youtuber que viña hoxe no suplemento da Voz. Claro, quer dicir que hoxe é cultura, ocio e espectáculos. Home, son cosas distintas. Quer dicir que os Rolling Stones, pues bueno, pode ser cultura, pero fundamentalmente é espectáculos. É cultura cando saca un disco. Se ven a tocar a Coruña, bueno, pues, quero dicir, hai unha renuncia por parte dos medios tradicionais a prescribir cousas, non? Aquí todo vale, quer dicir que os avances, digamos, os que salen e os que non salen a Operación Triunfo é cultura, porque como cantan, pois eso xa é cultura. Non? E en canto dos libros, normalmente, estou generalizando, porque xa sabemos que eso é poñer etiquetas ao que facemos os periodistas, non? Pero, máis que crítica, pois hai crítica descarnada en Biosbardia ou en Trafegando os Ronseis, etc. Pero normalmente o que hai son reseñas, que está ben, non se mosquea ninguén, pero iso non é crítica, iso é unha reseña, saliu tal libro, mira que bien, va de isto e del outro e de máis allá, e que edición máis cuidada. Non? Se non hai edición cuidada, tampouco hai críticas sobre eso. Eu penso que un pouco a información cultural é outra cousa, creo eu, non? Entón, a pregunta é, como hai pouco servizo nese campo, unha boa revista cultural, literaria ou artística tería éxito? Ou xa estamos noutra época? Non, vamos a ver, eu penso que hai cousas en internet que están ben. Nós temos unha revista que as páxinas salmón son as de cultura, e casi un tercio da revista. Pero, como decía eu antes, tens que crear o sea, máis que satisfacer a demanda, tens que incrementar a oferta. Si tú, os teus nenos, os premias indo a McDonald's, sempre quererán McDonald's. Non tens por que prohibirlles ir a McDonald's. Pero si tú te afás a comer hamburguesas, gustarán as hamburguesas e non che gustará o solombo de Tenreira. Claro, é dicir, o problema é o que ofreces, non? E entón, o tema é ofrecer un pouco variedade para que cando teñas un padal un pouco máis desenvolvido, pois, eu estou agora con o meu fillo pequeno, estou na loita da baguette e o pan de verdad. Bueno, pois, os outros dous xa ganei. Imagino que a ver se gano, non? Eu penso que iso é cuestión de incrementar a oferta máis que satisfacer a demanda, porque a demanda viuse das televisións privadas. Cando veñan as televisións privadas, vai haber moito de todo. Non, vai haber, en vez de un tipo tirándose por un tobogán á piscina, vai haber outro que se tira desde unha tirolina á piscina. Non hai máis diferencia. Non hai máis diferencia que eso. Todos a mesma cousa con distintas variantes. Ben, está ben, creo que estamos en tempos. Se non vos queda algo moi importante a alguén no tinteiro, creo que podemos dar por finalizado. Bueno, chegamos ao final.
O título do evento pretendía fornecer un sabor ancestral, como dunha reunión de druidas que o noso patriarca Manuel Murguía tal vez non deixaría de aplaudir. Porque somos unha grande tribo, dentro da que innumeráveis subtribus non deixan de vivir, de soñar e de crear. Mas non debemos esquecer que podemos xuntarnos para o que nos é común, para o que nos fai falta conservar e mesmo desenvolver, como facían os celtas galegos na Nemetóbriga que imaxinou Ixino Martins. O Xarteixo foi unha nova Nemetóbriga, un símil daquel sagrado lugar onde os representantes de algúns clans, aínda que hoxe faltan moitas e moitos máis, se reuniron cordialmente para falar con irmandade. Ben, non queremos deixar de despedirnos sin agradecer, como sempre, ao Servizo de Cultura, comandado por Sona Iglesias, o bon labor que fan sempre, e tamén hoxe, en particular, temos que agradecer o apoio técnico nas comunicacións de Berta Ramos e o equipo de Animation. E, por suposto, a nosa gratitude máis especial e calorosa para os nosos convidados por vir partillar un día como este con todo o amor e a mellor e máis honorável das ambicións. Boa noite e até a próxima. A función sairán do recinto en primeiro lugar as filas máis próximas ás portas de saída, por rigoroso orde de butaca, respectando a distancia de seguridade e seguindo as instruccións dos acomodadores. Non se debe abandonar o asento ata que os acomodadores o indiquen. Recomendamos encarecidamente deixar os seus datos na urna prevista para este uso na entrada, para que no caso de detectarse brotes por coronavirus COVID-19, poder contactarlles coa finalidade de poder atallar de xeito precoz a enfermidade, así como de cortar de xeito efectivo as cadeas de contagio. O persoal de sala e organización está a disposición para aclarar calquera dúbida. Desfrutemos do espectáculo, a cultura e o lecer con responsabilidade.